Levo varios días pensando nuns comentarios que me deixastes por aí. Cando saco así un pequeno reel dun vídeo longo, doume conta que sen contexto é que as cousas non se poden dicir nun reel. As cousas importantes non caben nun minuto e medio. Pero eu de todas formas fun pensando, non, en que parte eu podo estar radicalizada, porque é certo que eu co ensino, si que teño xenreira. Eu estiven nas AMPAs, hai unha parte que é persoal. Si é certo que teño bastante coñecemento, desde a vivencia propia, mais tento que non, porque no vídeo anterior cando dixo non me quero quentar, pero voume quentar, teño moitos anos, non, de vivir cousas. A min paréceme moi importante o que pasa nas escolas. Eu estou moi en contra das ideoloxías nas escolas e eu vou poñer un exemplo. Eu son unha tía feminista e teño un tiven un discurso moi radical, e lembro unha mestra que no colexio tiña un discurso moi feminista co que eu concordaba absolutamente. Mais eu unha vez na AMPA dixen: a min non me parece correcto que isto se fale así na aula. A aula non é o lugar da palestra feminista. A aula é un sitio onde podemos levar o noso pin de feministas, podemos dicir que militamos no feminismo, pero a aula é un sitio para falar de igualdade, para esa coeducación que está morta, que deso tamén poderíamos falar, mais non para dicir porque isto, porque os homes, estas cousas son para o TikTok e para as túas asociacións. Ese é o meu punto de estar en contra das ideoloxías nas aulas. Quero dicir que non quero que nas aulas se diga o que eu digo, co que eu concordo. Pertence á miña intimidade. E o que eu fago na casa, como a nai, calquera familia, na súa casa, os temas ideolóxicos pertencen á intimidade familiar e a esa vida íntima das crianzas. E a escola debe respetar. Este é o meu posicionamento. Resulta que eu, hai xa unhas semanas, creo, mellor un par de semanas, vin en Blue Sky, eu ando en todas as redes sociais porque senón de onde saco eu material para pensar, que alguén, non entrei naquel momento ao perfil, era un home, publicaba unha imaxe daquel cartel de Vox do 2021, creo que foi, no que dicía un Mena, 1.400 e pico euros ao mes, e túa avoa ten unha pensión de 400 non sei que euros. Poñía o cartel e dicía que nun instituto de Ourense un policía dando unha charla usou esa imaxe para explicar que iso era liberdade de expresión, que non era un delito de odio e o que sexa. Eu no momento indigneime e xa empecei aí ca miña cabeza, porque me falte de ola, xa nos meten todo nas escolas e é culpa duns, máis dos outros, máis de todos, máis da señora feminista que daba palestras na aula. Pero, e aquí entra esa mente de parar e pensar. Eu gardei unha captura de pantalla e despois volvín sobre dela e deime conta, claro, empecé a pensar, non hai unha foto, porque a veces os institutos teñen fotos disto e son públicas e non saen, senón que a imaxe é do propio cartel. Nin tampouco a persoa nos di, no meu eu son profesora e no instituto isto, vale? E daquela comecei a pensar que non era certo.
eu pensei no para min. E de feito deixei no correr, dixo eu, un que lle quixo dicir os outros son peores e publicou isto. Pero onte, cando saín de traballar, mandaronme unha noticia, a min mandaronme do Praza Pública, eu esta noticia busqueina en varios medios, que recollía isto. E dicía, a Cigansino denuncia que nun centro de Ourense un policía, dentro das charlas do plan director, fixo propaganda de Vox, propaganda neofascista, así. Non o vou ler, é moi longo, buscade o vos. Pero sí que me empecei aí a pensar, non? O primeiro que fixen, isto é importante. A mí isto pareceume moi grave, sí? A Cigansino denuncia que a policía vai ás aulas facer propaganda neofascista. Pareceume moi grave. O primeiro que fixen foi mandar un correo á Policía Nacional, que dicían aí que era da Policía Nacional, que ten un correo para ti facer consultas ou o que queiras sobre menores no ámbito escolar. E mandei unha ligazón á noticia, a esta do Praza Pública, que era a que tiña naquel momento, e preguntei como podíamos saber dos contidos desas charlas. E despois ainda pensei, espera, porque isto é en Galicia, e eu sei que en Galicia isto vai por... E daquela busquei. E aquí xa o acotei moito máis, porque a información que atopei é hai unha oficial de policía, da Policía Nacional en Ourense, que é responsable disto. E viña o seu contacto. Viña o contacto a Plan Director Galicia e viña tamén o contacto á Inspección Educativa de Ourense. E eu aquí xa dixen, vamos a ver. Vímonos moi arriba as persoas. Contactar directamente ca oficial non me pareceu correcto e daquela escribín a Plan Director Galicia ca mesma idea. Como nós podemos saber que é o que se fai nas aulas? Dá igual que sexas nai, pai ou o panadeiro do teu barrio que non tivo fillos. Isto é moi grave para toda a sociedade. Daquela mandei eses correos. Isto é o primeiro. E despois ainda quedei pensando. E fun reler a noticia. E despois tamén lín isto por exemplo, na web da Cigansino. E vin que tamén estaba no Nós Diario, en varios sitios. É prensa militante. A prensa de militancia é a prensa que colle un comunicado, neste caso da Cigansino, e amplíao, dalle difusión. A Cigansino criticaba que ese policía, e isto é moi grave, porque cando din en Ourense están acotando, é unha acusación, na que eu mesma, entre que cheguei de traballar, fixen 4 cousas, e antes de ir ao gimnasio, eu xa sabía o nome da responsable das charlas do plan director en Ourense. Unha oficial de policía, é dicir, estamos denunciando, estamos acotando a unha responsable e ao mellor un par de persoas máis. A Cigansino criticaba que isto se usou ali na aula, na charla, sen contexto. E a prensa facíase eco de que non se lle deu contexto a isto. Pero eu aquí xa atopei a contradicción. Dixo, pero a Cigansino, na súa web, e o Praza Pública, creo que o Nós Diario tamén o tiña así, tampouco nos están dando contexto. Porque non nos están dicindo nin o nome do instituto, nin que día foi. Só falaba de que eran alumnos, creo que terceiro e cuarto da ESO, daría igual, vale? Era alumnado, nun centro. E dixo eu, mira a primeira contradicción.
Ai, e chegou aquí a policía sin contexto, pero nós tampouco vos imos dar o contexto do que pasou. Eu aquí pensei, é que se eu agora son unha nai que de Ourense, de calquer sitio da provincia, que podo dicir, e sería no instituto dos meus fillos? E que pasou? Se ti a min me das contexto, eu podo saber se é o instituto dos meus fillos e mesmo chamar. Porque aí, pois, unha familia ten un acceso mesmo desde o avalar se teñen a mensaxería aberta. E hoxe si que atopei un medio, e aquí vamos, medios que fan xornalismo e daquela, cando reciben un comunicado, fan o que eu fixen, que é atar e investigar. Que sí que nos di que foi o día 14, no IES 12 de outubro, en horario lectivo, que alumnos de terceiro e cuarto da ESO, é que o título da charla era Los delitos de odio. A actividade está incluída dentro do Plan Director para a convivencia e mellora da seguridade nos centros educativos e nas súas contornas, unha iniciativa do Ministerio de Educación e Interior. Que isto eu onte xa investiguei, que tampouco non tiven que chamar, non, o do instituto non, pero, por exemplo, eu xa sabía que isto é Educación e o Ministerio de Interior. Daquela, cal é o fallo aquí? Se eu son profesora, estou nunha charla onde se fai propaganda, eu falarei co equipo directivo, e o equipo directivo que é quen contrata esa charla, o que na acorda, que non é un contrato, e ali onde acordou a charla poderá dicir é isto o que pasou. E isto, para min é importante, non debería trascender, porque trascende tamén o alumnado. Si foi certo, a policía investigará, sabe quen deu esa charla, falarao. Se foi unha mala interpretación, queda aí e non ten que trascender. Na noticia do Praza Pública, que é a que eu lin primeiro, dicía que houve un profesor que falou durante a charla para dicir que era un pouco perigoso usar aquela imaxe. E aí acaba o párrafo. Tampouco nos din que dixo o policía. É unha historia, non, inconclusa, é unha historia que chama a alarma social. A min mesma, hoxe a mañá, tiña os 2 correos que mandei á policía chamando á calma. E os 2 correos contestáronme super rápido, porque isto foi onte á última hora da tarde, e ademais mandaron unhas ligazóns onde eu podo ver en que consiste todo isto, e tamén me informaron que todas as familias poden, por medio das AMPAs, que a veces tamén contratan isto, ou do centro escolar, acceder a iso, a toda esa información. Non falamos dun profesor que malinterpretou, nin dun centro, non sei, que está radicalizado. Falamos dun sindicato que é o máis representativo no ensino en Galicia, que supónse, non, que son a proxección do que pasa nas aulas. Que pasou aquí? Isto é unha das cousas que todas as persoas temos que evitar que nos pasen. Non leo unha cousa en internet, que esta é outra cousa, que tiña a noticia do Praza Pública, que poñía, según trascendeu nas redes, que é o mismo que a decir, según dixo miña tía Maruja, que veu saber vivir. Se ti comes, eso vai che facer mal. É dicir, trascendeu nas redes e non é unha fonte de información. E este é un problema que hoxe podemos ver de como está a prensa
unha máis a outra, que me dá igual, da dereita, da esquerda, do medio, que ás veces faise eco de algo como podo facer eu. E é responsabilidade nosa das persoas non caer neses alarmismos e informarnos ali onde temos que informarnos. Cando a min a policía me di, non? Que chama a calma, que non nos alarmemos, dixo, eu non me alarmei, eu preguntei. E ademais eu son moi, necesito, para vivir en paz, necesito a información das cousas que de entrada me alertan. E eu vou á policía. Vou á policía, se teño que ir á comisaría, e vou ali e dígolle, mira, eu estou agobiada, porque vin isto no Twitter, e dio un sindicato, e a min isto preocúpame. E para iso están. Sabes, están aí tamén, para esas cousas. E para min o que pasou aquí é que un sindicato non fixo o sindicato todo, non fixo ese exercicio de contención, ¿sí? Non responder á emoción, porque un profesor dixo isto, non fixo o exercicio de contención, de pensamento crítico, de informarse e de seguir o básico que calquer cidadá responsable ten que facer, que é calmarse e seguir as normas. Pero é que, ademais, o profesorado, neste caso, eu con 4 búsquedas, eu con 2 búsquedas, xa cheguei a que debía de facer. Aquí hai un correo onde eu podo informarme sobre diso antes de, por exemplo, gravar un TikTok ou mandar unha nota de prensa, que eu non vou mandar porque son unha señora random, mas un sindicato si fixo isto. E isto é un problema que hai na sociedade. E neste caso, no ensino, as persoas que están a cargo dese ensino, non unha nin dúas, senón nunha certa masa, non teñen capacidade emocional e intelectual no sentido humano de xestionar a complexidade. E eu agora pregúntome, se facemos trascender isto, e Interior emitiu un comunicado chamando á calma, explicando, pois a ver, se estábamos falando dos delitos de odio, pois usouse isto para explicar que, efectivamente, decir algo xenófobo é liberdade de expresión. Que non é ético, que é cuestionable, por suposto. Mas que é liberdade de expresión, sí. Que tampouco pode levarnos a nós a radicalizarnos e dicir que hai que prender lume ás oficinas de Vox. Pois non, porque é un partido legal. E dicir isto, que acabo de dicir, é básico en democracia. É a base da democracia. Logo, se é así, como dixo a policía, isto está correcto. É moi complexo e as persoas adultas, especialmente as que están ao cargo da infancia, teñen que ter capacidade emocional e intelectual para soster e xestionar a complexidade. E isto non pasou. Fíxose trascender unha denuncia desde o corpo docente ao corpo da Policía Nacional sen contexto. Saiu á prensa. E isto é moi grave. E o problema é que agora non sabemos se o policía, porque isto pode ser así,
aproveitou que vai dar unha charla e usou esa imaxe e aproveitou a facer propaganda neofascista. Non sabemos se é isto ou se o profesorado que non soubo soster iso aproveitou para dicir os outros máis e os outros peor, nós somos os bons. E a ultradereita é a mala e ademais atrapallámolo metendo á policía. Porque se iso fose certo, o proceder era outro. Pero é que hoxe non sabemos se ten razón o profesorado ou ten razón a policía. Eu, pola miña parte, e quero crer que é así, vou confiar na policía que me responderon con contexto, explicando, sí, chamando á calma, mas dándome ligazóns e maneiras, sí, nas que calquer cidadá pode chegar, vale, a tranquilizarse pois, coa información correcta. E isto quero dicilo porque é unha das razóns pola que eu fago vídeos e é cando falo de que a rapazada, nós, como persoas adultas, somos o exemplo. Somos o exemplo. A rapazada non naciu defectuosa. A rapazada educámola, criámola, entre toda a sociedade. Sobre todo co exemplo. E hai que parar e pensar. Díxonolo Hannah Arendt. A persoa que non sabe parar, pensar, atoparse ca súa conciencia e buscar respostas sen soltar a alarma é o individuo perfecto para o totalitarismo. A rapazada ten que aprender, sobre todo de nós, a parar, pensar, a ser críticos, soster esa emoción de ver algo así, que eu tamén o vin nas redes, e valorar canto se pode fiar diso, sobre todo nunha época na que a información é a que é, e a prensa trascendiu nas redes. Nas redes trascende que a terra é plana, sí? Que a auga non hidrata, e calquera merda allada, sí? Que lle entre ben aí o algoritmo e xa faga viral. Mira, pido eu, por favor, ás persoas adultas que paremos e pensemos, que sexamos cidadás responsables e que sexamos un exemplo. E o exemplo non ten por que darnos hoxe o pin nin o parabén.